déjate de gilipolleces y lárgate de aquí. Que ya bastante tengo yo con aguantar este olor a pollo frito y a estos imbéciles como para que vengas tú aquí a hablar de mi mierda de padre. Que te has jodido el karma, hostia. A lo mejor tú tampoco fuiste una buena hija, o fuiste una hija de mierda. Elena. Papá. Tomar por el culo el karma. Eva, por favor, ya te lo dije. Solamente quiero averiguar la verdad, nada más. Nada más. Este é o trato. Ti non te metes na miña vida nin no que fago. Nada de preguntas persoais, nada de vir comigo e nada de cuestionar as miñas accións. A cambio, cando isto remate terá la exclusiva do que pasou en Murias e os nomes de todas as persoas que estaban detrás. Pois coas lentes tamén está moi ben. Danlle un aire de elegancia, sabíao? Sí, levoas por iso. Por iso é porque non vexo un burro a 3 pasos. A que agora se sente moito máis seguro. Sí. Agora sinto que sería capaz de calquera cousa. Iso é polo traxe, porque lle dá moita seguridade. Xa verá que ben lle vai na entrevista esa. Pero non me fuches buscar. Ainda que non sei de que me sorprendo. Nin unha visita. Merecías algunha visita? Xa estou fora, non? Iso é que xa paguei polo que fixen. Ti nunca vas pagar polo que fixeches. Mira, papá, se me escoitaras... Hai 2 anos. Tiña unha filla a piques de entrar na universidade e outra que era garda civil, da que me sentía orgulloso. Hoxe teño unha filla no cemiterio. E outra da que me avergoño. Tiven razóns. Non me interesan as túas razóns. ¿Ya? Hola. Perdón, estoy buscando a Rafael Sotomayor. Llevo todo el día buscándole. Este es su despacho, ¿no? Sí. Ahora viene. ¿Y ustedes? Laura Sainz, su prometida. He llegado hoy de Londres y quería darle una sorpresa, pero parece que se esconde. Entonces está por aquí. Sí. Sí, mira, está ahí. Ese no es Rafa. ¿Cómo? Que no. Que ese no es Rafael Sotomayor. Llevamos 6 años de novios y ese no es Rafa. ¿Y entonces ese quién es? Disculpa. Perdona, no estoy entendiendo nada. No, yo no estoy yo entendiendo nada. A ver, mi prometido me ha estado escribiendo estos días. Me mandó fotos de este despacho. No, discúlpame. Ti confías en Abreu. Claro, É amigo do Xud Moreiras e non fixo nada contra el. porque todo o que conseguimos contra Moreiras, conseguímoslo de xeito ilegal. E agora Arias di que a prova puido contaminarse. Que Moreiras puido tocar a nena sen querer na escena do crime. Isto xa o vivín en Murias. O Lirio ten en nómina xente moi poderosa e outra tanta extorsionada. Pero a ti quixo matarte, non o comisario. Eu só me podo fiar de ti, de ninguén máis. Non entendo por que me contas todo isto agora. Mauro envioume un vídeo. Quero que o vexas. Que hai nese vídeo? Ensino os imosos. A ver, contame, que metes en ascuas. Non me reparo por miña boa. Se ben cambiamos de tema. Quero saber todo con pelos e sinais. Mira esta, non, tanta non. Veña. Que? Que? Foi maravilloso. Ah, sí. É que Ricardo é adorable. É que nunca me sentín con ninguén desta maneira, en serio. Pero a ver, é cariñoso ou non? Moito. Perdoa, papá. Sinto moito todo o que vos fixen pasar. Viña. Se hai alguén aquí que ten que pedir perdón, son eu. Tranquila, miña nena, tranquila. Papá, o que che dixen de Margarida e esa xente, todo o que estou facendo eu,
Ainda non terminou. Non me digas máis nada. Eu nunca vou estar en contra da lei, sábelo ben. Pero é a miña filla. E faga lo que fagas. Eu hei de querer sempre. Grazas, papá. Irmán, No cárcere non se pode ter internet. os presos apáñanse para pasar os móviles. Así é como Marta mantiña contacto con seu irmán. E que lle conta? Que tiña un asunto entre mans que lle ia dar moitos cartos, suficientes para pagar a súa fianza. É un bo abogado, claro. E de canto é a fianza? 60.000 euros. Está claro que Marta chantaxeou a persoa equivocada. O travestido ou o da cinta desaparecida? Por agora non o sabemos. Pero hai outra cousa. Marta chateaba bastante con seu irmán, Brais, con Rebeca e tamén cun tal Dante 78. Sabe quen é? Non, aínda que polo contido do chat sabemos que é un home. É a única persoa a que Marta lle contaba prácticamente todo, incluso que se prostituía para axudar a seu irmán. Ni sequera os seus mellores amigos o sabían. Que fai? Os de informática deron as claves da conta de Marta. Fareme pasar por ela.